Ola errantes, benvidos, gracias por estar aí. Hoxe, pois, vou mostrarvos unha ruta que fixen co meu fillo. Isto foi en novembro, fixemos máis de 700 km percorrendo dúas nacionales, que son a Nacional 103 e a Nacional 13, todas desde o principio. Bueno, despois de recorrer a Nacional 103, nos trasladamos ao Porto, en Portugal, para recorrer desde o principio a Nacional 13. Decir que nesta viaxe, pois, transcurriu nun día a Nacional 103, que é a que vos vou a mostrar neste vídeo, e hubo uns cambios de meteorología durante o día que foron bastantes denotantes, que o vandes a observar no vídeo. Foi unha viaxe con, para min, unha grata e boa experiencia. O meu fillo pasou ben tamén, e hubo momentos pois nos que a chuvia, a noite, arcoíris, todo ao final chegou a transformarse nunha boa aventura. Eu xa fixera esa nacional, pero fixera ya solo, pero non é o mismo ir acompañado. Sen máis, esperando que vos guste, intro e o lío. Nos saímos de Tomiño para pasar pola parroquia de Goián, cruzar a Ponte Internacional, chegar a Portugal, seguir pola Nacional 13 ata a parroquia de Neiva e aí seguir sempre pola Nacional 103 ata Bragança. Nos saímos de Neiva, a Nacional 103 ten 264 km, se percorre sempre por esta estrada. Dende a casa pois vamos a facer 320 km. En este percorrido pola Nacional 103 pasaremos por máis de 12 concellos, no que se dividen en parroquias que iredes observando a medida vamos pasando. Pode haber unha pequena complicación cando se chegan aos concellos, pero sempre ata Chaves a forma de seguir é sempre seguir a sinal que marque hacia Chaves. Primeiro polo sitio que pasaremos é Barcelos. En Barcelos poderedes, se vandes a visitar, mirar moitos galos. Parece ser que é porque unha lenda portuguesa que conta que un peregrino galego, inxustamente acusado de roubo, foi salvado da forca de ser ahorcado polo milagro de que un galo asado cantou no momento de ejecución. El prometeu que iba a cantar, ao final cantou e cumpliuse. Detémonos no alto da Ventosa para observar o río Rabagao, que ten uns 37 km e afluente do río Cábado, que desemboca no Océano Atlántico. Xa despois de haber percorrido algúns kilómetros, vexo que hacia a miña esquerda as nubes se acercan hacia nós, e despois de haber pasado nubes e claros, caíunos un pequeno chaparrón no que paramos nunha gasolinera. E seguimos ata a cuenca do río Rabagao, que ten máis de 246 metros cuadrados. Seguimos en Vilarreal, na parroquia de Pisoes. Aínda quedan máis de 150 km ata Bragança e xa empeza a escurecer. Xunto co ceo, oscurecéndose máis polas nubes que se mira aproximándose a nós cada vez máis grises, a preocupación máis polo ocupante faime estar un pouco máis alerta. E paro un momento a descansar despois de atravesar estas bóvedas de árboles.
E despois de unha pequena parada, o arco iris ou arco da vella fai a súa aparición diante nosa. Despois desta vista panorámica de ceo e arco da vella e un pouco de agua, chegamos a Chaves. Chaves é famosa polas súas augas termais. Está a 9 km da fronteira co país de España, da Comunidade Autónoma de Galicia. Aquí empeza tamén a nacional máis larga de Portugal, que cruza de norte a sur polo centro de Portugal, con máis de 700 km. Un bo compañeiro e eu recorrémola, e é recomendable para ir en coche, autocaravana, moto, xa que podes observar unhas paisaxes moi gratificantes. É a Nacional 2 e chegamos a Rebordelo. E xa cerca do concello de Viñais paramos no Monte da Forca. Aínda quedan máis de 40 km e dende aquí boas vistas hacia os valles e colinas circundantes. Pero marchamos, porque o ceo nos fai ver que os nubarróns veñen hacia nós igual que a noite. E chegamos a Viñais, xa é de noite. En Viñais conserva e aínda ten 26 parroquias, as que poderedes observar que todos os escudos de cada parroquia téñenos aquí, no centro. E salimos de Viñais para chegar a Bragança seguindo un montón de curvas sinuosas que o máis problemático foi o non ter luz na estrada. Menos mal que a intuición e a tranquilidade fixo que chegásemos sin ningún problema. Eu non puxen roupa de agua e o único que pude encontrar polo camiño foi que a estrada salpicaba moita auga e cheguei tobillos mollados. Pero nada, solucionei póndolle no deshumificador e o día seguinte tiño o pantalón seco. Saímos o día seguinte hacia o porto para, antes de sair, chegar ata a rotonda de Bragança e percorrer un pouco e tomar algo. Que decirvos? Non hai todo o que está grabado, pero, como digo eu, o máis importante é disfrutar da viaxe, calquera que sea a viaxe. Sen máis, despedímonos Anduriña, Cibrán e eu. Ata a próxima, errantes.